Os deputados do BNG no Parlamento, Rosana Pérez e Iago Tabarés, visitaron os xulgados de Ribeira para coñecer de primeira man as necesidades destas instalacións que prestan servizo a todo o partido xudicial do Barbanza. Os nacionalistas constataron a urxente necesidade de dotar a comarca dun cuarto xulgado, tal e como evidencian os últimos datos do Consello Xeral do Poder Xudicial, segundo os que os asuntos pendentes de resolución superan sobradamente a barreira 2000 tanto no sector civil como no penal. Iago Tabarés, que é o noso portavoz no Parlamento Galego en Xustiza, e eu mesma, xunto cos compañeiros de Ribeira, estivemos visitando os xulgados. Coñecemos as instalacións, estivemos entrevistándonos con todo o seu persoal, desde xuízas hasta o personal administrativo, e pudemos observar efectivamente in situ, como digo, cales son as principais deficiencias e tamén cales son as principais demandas máis alá dese cuarto xulgado que requiren dun xeito urxente o personal que traballa nestas instalacións. Entre esas necesidades que veñen de ser recollidas polo BNG en forma de iniciativas parlamentarias, destacan o incremento do cadro de persoal para tallar o colapso no partido xudicial e a reestruturación dos espazos co acondicionamento dunha sala para a toma de declaración e outra para as vítimas de violencia de xénero. Incremento de persoal funcionario no número 2 e número 3. O acondicionamento dun espacio para a toma de declaracións, é dicir, para auxilios judiciais, para outros xulgados, e ou ben declaracións a detidos, de tal maneira que as salas de vista se podan dedicar exclusivamente a celebrar xuizos, cousa que non ven pasando na actualidade. Que pedimos tamén? Un acondicionamento dun espazo para que as víctimas de violencia de xénero podan esperar as súas declaracións nese momento tan traumático como é a espera de declarar contra a túa exparella nese momento, pois que non teña que ser a vista de todos os que pasamos polo xulgado. Dende o BNG agardan que se executen estas melloras á espera de poder contar con ese cuarto xulgado reclamado non só polo colectivo de abogados, xuíces e funcionarios, senón tamén pola propia Sala de Goberno do Tribunal de Xustiza de Galicia.